Donas e cabaleiros, amigas e amigos, moi bo día a todos e a todas, sede benvidos e benvidas ao acto de proclamación de Alfonso Rueda Valenzuela como candidato do Partido Popular de Galicia á presidencia da Xunta. O Partido Popular de Galicia é un gran equipo no que todos contan, mulleres e homes, maiores e mozos, uns e outros dámonos cita este domingo para roupar ao noso capitán, a Alfonso Rueda. Pois agora sí, amigas e amigos, recibimos, como se merece, o candidato que representa a estabilidade e o sentidiño fai entrada, o presidente do Partido Popular de Galicia, Alfonso Rueda.
Pois, amigas e amigos, hoxe dámonos cita na capital de Galicia e por eso comenzamos escoitando a intervención do noso anfitrión. Dende esta provincia da Coruña recibimos ao presidente local do Partido Popular de Santiago de Compostela, Borja Verea. Adiante, Borja! Benvidos, amigos, amigas. Hoxe é un día moi importante para todos. Eu estou especialmente agradecido, especialmente contento, especialmente emocionado de que sexa aquí en Santiago, de que sexa aquí en Compostela, na miña cidade, e que sexa eu, agora mesmo, o que vou a pedir o primeiro e máis grande aplauso de Galicia para o mellor candidato de Galicia e para o mellor presidente de Galicia, Alfonso Rueda. No pincho de Nadal cos meus compañeiros comentei que eu a primeira vez que falei co presidente Alfonso Rueda foi alá polo 2005, 2006, fará xa 18, case 20 anos. Eu acababa de aprobar as oposicións de secretario de Ayuntamiento, o presidente xa levaba anos sendo secretario de Ayuntamiento, e chegueime para pedirlle consello, e díxome, sigo lembrando, a importancia da profesión, dunha profesión como a nosa, e, sobre todo, que o primeiro destino, os primeiros anos de traballo, son os que van a marcar a sangue toda a futura e todo o futuro vida profesional. E así foi, anos despois, cando xa era conselleiro, confiou en min, incorporoume ao seu equipo e por eso podo decir que hoxe estou aquí falando con todo o que significa gracias a ti, presidente, gracias Alfonso Rueda. Moitos anos traballando para ti, presidente, e por eso podo decir de primeira mão, porque o sei, a túa enorme capacidade de traballo. E o que é máis importante, polo menos para min, o teu alto nivel de exixencia. Estaba onte pensando unha cualidade do presidente Rueda que me gustaría destacar, e hai unha, aquí está todo o seu equipo de goberno, que traballa máis codo con el desde fai moito tempo, e creo que hai unha cualidade que imos estar todos de acordo, que é moi difícil conseguir nos líderes, nos xefes. E ten ese equilibrio perfecto entre respeto, o respeto que hai que ter, por suposto, a un líder, e confianza e cercanía. Ese equilibrio perfecto que o que fai é que sexas un presidente e un líder único. Gracias, presidente. Tamén quixera contar, aquí xa cada un que o interprete como queira, hai moitos talleres de mentoring, de coaching, non? E para animar os equipos. Eu non corro tanto como corre ele, como fai tanto deporte, pero hai unha carreira que fago sempre, que é a carreira pedestre. Entrene ou non entrene, fago a carreira pedestre. Este ano fixen a carreira pedestre, saquei un tempo lamentable, quedei entre os últimos 50, pero acabei, que era o meu obxectivo, porque levaba sin entrenar moito tempo. E mandei un mensaje, pois, hoxe, presidente, acabei a carreira, un tempo discreto, e un se espera ánimo, o ano que ven, pois, será mellor, imos entrenar, pero que me respondeu, aquí deixo a interpretación de cada un, con lo que tú has sido. Este é o teu partido, esta é a forza política máis importante de Galicia, unha forza política que, ademais, ten o máis importante hoxe, que moitas ganas de gañar. E todas esas ganas de gañar temos que concentralas o próximo 18 de febreiro, dende Santiago, presidente, dende a provincia da Coruña, con o noso presidente Diego a cabeza, con Paula,
José Manuel Rey, alcalde de Ferrol, todos os alcaldes, todos os voceiros, estou convencido que dende toda Galicia imos a traballar como nunca para conseguir os mellores resultados nunhas eleccións en Galicia, para conseguir a primeira maioría absoluta de Alfonso Rueda. A traballar. Do Partido Popular de Galicia hai sitio para todos, porque imos con todo e con todos na nosa mocidade. O futuro de Galicia, por iso toma agora a palabra a recén elexida presidenta de Novas Xeracións de Galicia, desde a provincia de Lugo, Nicole Grueira. Cercanía, humildade, confianza, lealtade, honestidade, iso son valores que unen a Galicia e son os valores que mellor definen o estilo que representa a todos os galegos e galegas. Ese é o estilo Rueda, o estilo da nosa xente. E, por suposto, as novas xeracións o sabemos moi ben. Bueno, moi bo día a todos e todas. Pasado o Día de Reis, iniciamos o peche destas festas de Nadal da mellor maneira, sendo nos mesmos, xuntándonos aquí e demostrando o que somos. O partido máis forte de Galicia, o partido que mellor defende a nosa comunidade e, por suposto, o partido que máis se parece a Galicia. Hoxe é un día moi importante, é un día grande para Alfonso Rueda, o noso presidente, un día grande para o Partido Popular de Galicia e un día grande para Galicia. Unímonos para darlle toda a nosa forza, todos os nosos apoios ao mellor presidente que pode ter Galicia, Alfonso Rueda, porque a Galicia de Alfonso Rueda traballa para mellorar a vida dos galegos e galegas. Traballa para potenciar cada un dos nosos sectores. Traballa para potenciar a nosa comunidade. Traballa para que a nosa comunidade sexa un exemplo dentro e fora das fronteiras. Traballa ao carón das nosos maiores e, por suposto, aposta polos máis xóvenes. É a Galicia que está coas familias, a Galicia que está cos coidados, a Galicia que está cos máis xóvenes, que está cos maiores, que está coa educación, que está ca sanidade, que está co rural, que está co deporte, porque a Galicia de Alfonso Rueda é a Galicia que non para. Este Nadal, Alfonso, ti pediches unha cousa, pediches un autobús grande como Galicia, no que caibamos todos. Espero que Papá Noel ou os Reyes che trouxesen ese autobús. Estou segura de que ese autobús da Galicia Rueda levará a Galicia ao mellor destino, porque temos ao mellor condutor. Ese autobús simboliza moitas cousas, pero sobre todo simboliza a unión. A unión que nosotros representamos e a unión que representa Galicia. Reflexa moi ben o teu proxecto, un proxecto onde todos temos un lugar. Ademais diso, outro día, na pasada xunta directiva, predíchenos unha cousa moi importante para ti, que dixeses que era unha das máis persoais, estou totalmente de acordo, pedíchenos que confiemos en ti. E hoxe aquí, que teño a oportunidade, grazas a ti, a Paula, a Elena e a todo o Partido Popular de Galicia, de darlle voz ás novas xeracións de Galicia e nosas mans para que xuntos continuemos traballando por esa terra que nos une, que é Galicia. Conta con nós para seguir facendo historia e seguir construindo o futuro que merecemos. Porque Galicia é o que é grazas ao traballo do Partido Popular. Foi o único partido que traballou para construir a Galicia de hoxe. Estou segura de que será o único partido que traballe sen parar para construir a Galicia do mañá. Porque Galicia nestes últimos 14 anos,
O modelo do goberno do Partido Popular o podemos ver en cada unha das nosas provincias. Eu quero facer unha especial mención á miña provincia de Lugo, onde este modelo recoñeceu a importancia vital do noso sector agroalimentario, que traballa para fortalecer e impulsar cada vez máis este pilar fundamental na nosa economía. Tamén é un modelo que garante o benestar dos nosos maiores. Grazas a este modelo, ora os maiores de 65 anos poden viaxar gratis no autobús e os xóvenes menores de 21 tamén. É un modelo que implanta medidas reais que promoven o desenvolvemento dos concellos máis pequenos. Tamén é un modelo, por suposto, que aposta sempre polos xóvenes, que o demostra con feitos e non con eslogans, porque, por exemplo, unha medida real é a implantación das taxas universitarias máis baixas de todo o Estado. É un modelo que traballa para incrementar o atractivo turístico, sendo o promotor da gran transformación deste ámbito, logrando así que Galicia sexa un lugar de moda. En definitiva, o teu modelo, Alfonso, é un modelo serio que traballa para mellorar o día a día dos galegos e galegas. Galicia o é todo e merece un goberno que teña posta a mirada nun futuro de estabilidade e certezas. E o único partido capaz de garantizalo é o Partido Popular de Galicia, da man de Alfonso Rueda. Aquí en Galicia non queremos nin bipartitos, nin multipartitos, nin nada deso. Aquí queremos un goberno serio, un goberno que traballe por e para Galicia, un goberno que non lle teña que rendir contas, un goberno que non teña que esperar a que lle ningún tipo de cuota. Aquí queremos un goberno liderado por Alfonso Rueda, un líder que garantiza futuro, que garantiza estabilidade e que a súa dedicación e o seu compromiso é efectivo e real con todos os galegos e galegas. Por iso, o 18 de febreiro vamos a ter unha cita moi importante. Unha cita na que vamos a decidir o futuro de Galicia. E temos a oportunidade de darlle a nosa confianza ao noso presidente, ao Partido Popular de Galicia, ao único partido que de verdad confía en Galicia. Estou segura de que con Alfonso Rueda, Galicia rueda na boa senda. Imos a pola primeira maioría absoluta, máis nada e moitas grazas. Unha das claves da fortaleza do Partido Popular de Galicia reside no poder local, nas nosas alcaldesas e nos nosos alcaldes, os concelleiros e concelleiras. Grazas tamén a eles podemos dicir que somos o partido que máis se parece a Galicia. Fala desde a provincia de Ourense a alcaldesa de San Cibrao das Viñas, Marta Novo. Bueno, moi bo día, compañeiros. Saudar especialmente o noso candidato, o noso presidente Alfonso Rueda, os 4 presidentes provinciais, a nosa fabulosa secretaria xeral, Paula Prado, o noso portavoz parlamentario do grupo no Congreso, a todos os conselleiros, membros do Goberno, a todos os alcaldes, portavoces, concelleiros, afiliados, simpatizantes, a esa fabulosa presidente familia do Partido Popular que abarrota, como sempre, calquera dos actos que facemos, que estamos aquí, presidente, non só para arrouparte, sino estamos aquí para traballar por ti e para ti, para que sexas o presidente da nosa comunidade a partir do 18 de febreiro, para que sexa a primeira maioría, amigos e amigas de Alfonso Rueda. E é que Moitas grazas, presidente, por confiar hoxe en min para estar aquí neste acto.
E eu espero, de verdade, darte a mesma sorte que me diches ti a min cando viñeches a San Cibrao a unha nave moito menos abarrotada que hoxe, pero a verdade é que fixeches miles de kilómetros fai case 8 meses para arroupar a moitos candidatos que, como a min, se presentaban por primeira vez a unhas eleccións municipais. Recorriches Galicia, fixeches milleiros de kilómetros e hoxe, presidente, quero dicirche que estamos todos aquí para arrouparte ese traballo que faremos todos encantados para conseguir a túa victoria. E é que, presidente, despois desta data conseguimos 28 maiorías, 28 alcaldesas somos hoxe do Partido Popular en Galicia. E quero destacar hoxe aquí que somos o único partido de Galicia que ten 28 mulleres alcaldesas e iso é unha gran victoria, amigos e amigas. E iso... Eso, presidente, non o poden decir outros que queren dar leccións de igualdades, pero aquí está o Partido Popular de Galicia unha vez máis na súa loita silenciosa, eso así, pola igualdade. E agora, presidente, tócanos a nós, a este exército pacífico, pero incansable, que vamos a loitar, sen dúbida, por esa gran victoria, que non será unha victoria solo de Alfonso Rueda, amigos e amigos, será unha gran victoria para Galicia, porque Galicia necesita a Alfonso Rueda. E é que, presidente, ti tes paixón por Galicia, eso nótase, e a túa paixón traspasa fronteiras. E ese traballo que levas feito moitos anos para o desenvolvemento turístico desta comunidade, que non só é o desenvolvemento turístico que veñan visitantes, sino atraer inversións, que cando veñen aquí de vacacións, moitas veces ven un lugar para invertir. E iso, presidente, se reflicte neses milleiros de persoas que cada día, cada ano, visitan a nosa comunidade. E iso é un éxito. E esta terra que coñeces polos teus percorridos como goberno, non? De antes como vicepresidente e agora como presidente, a coñeces tamén por outra paixón que tes ti, que é a moto. E iso, presidente, é algo que compartimos. Ao mellor ti non o sabes, pero eu tamén son moteira, iso nesa moto. E a verdade é que é unha sorte, esa cercanía que temos de poderte encontrar co presidente da Xunta de Galicia en calquer bar, en calquer restaurante, en calquer lugar, como a xente normal. E esa normalidade que ti transmite, presidente, é unha virtude que tes ti e que non ten ningún outro. E creo, presidente, que a xente, humildemente, creo que a xente quere políticos, obviamente que sexan os mellores políticos, como a ti. Non hai outro que poida alcanzar o teu nivel de xestión. Non. Pese a que hai algún candidato ou candidata de algún partido que pretende gobernar esta comunidade sin nunca ter xestionado ningún euro público nin privado. Eso sí, nós temos o mellor candidato, por suposto, pero tamén temos esa virtude que tes ti desa cercanía e esa normalidade que a xente valora. Cando unha persona elige un presidente ou un alcalde, quere que sexa unha persona normal. E ti és esa persoa, tes o de xestión e o de normalidade. Presidente, eso é unha gran virtude. E eu hoxe teño que falar da miña provincia. E a provincia de Ourense, se a tiveramos que definir en palabras da colaboración nunha palabra, non, do PP de Galicia e de Alfonso Rueda, é a cooperación. E é que ti, nas túas responsabilidades anteriores e nas de agora, puxeches en virtude a cooperación con outras administracións, neste caso coa Diputación de Ourense, a quen agradezco para saludar, aproveito para saludar o seu presidente, a Luís Menor, e a cooperación que facemos en moitos ámbitos, como pode ser no ámbito das emerxencias, no ámbito do medio rural, no ámbito do deporte, na cultura, na industria, nese novo parking que vamos a facer na provincia de Ourense seguro para mulleres, esas novidades tamén hai que poñelas en valor. Eu creo, presidente, que a cooperación é algo que reflexa a colaboración da Xunta de Galicia coa provincia de Ourense. E a aposta por Ourense é a aposta pola sanidade, por esa construción dun hospital de referencia como temos, 50 millóns de euros en inversión no próximo bloque que se está a construir agora mesmo e tamén nese novo modificación do hospital materno. A aposta pola industria, polo emprego, por aumentar os nosos solo empresarial en diversos concellos. Iso, presidente, é unha aposta por Ourense. E que aproveito para decir aquí que nós en Ourense non necesitamos salvadores, amigos e amigas. Non necesitamos salvadores na provincia de Ourense. O PP de Galicia, o Partido Popular na provincia de Ourense é o que mellor representa Ourense. Por qué? Porque Ourense sempre apostou polo Partido Popular de Galicia, sempre con maiorías superamplias. E, presidente,
próximamente vas a ter outra maioría. E sinto que nas pasadas nos superou Lugo por un escaso punto, pero Helena, vamos a superarte. Sinto decirche desde aquí que nas próximas eleccións do 18 de febreiro Ourense volverá a ser a primeira forza de Galicia. Miren, hoxe como todos sabedes, é 7 de xaneiro. E ata o 18 de febreiro, presidente, quedan 42 días. 42 son os deputados que temos agora mesmo no Parlamento de Galicia. E 42, presidente, serán os que como mínimo o vindeiro 18 de febreiro. Teno seguro. Ten seguro, presidente, que ese exército pacífico do Partido Popular de Ourense, capitaneado polo noso presidente Luís Menor, fabulosamente dirixido pola nosa secretaria xeral Paula Prado, vai a conseguir, sen dúbida, que a túa primeira maioría absoluta este aí. Sexo 18 de febreiro, presidente. Non para, Galicia rueda. Moita forza e moitas gracias. Graciñas, Marta, polas túas verbas e por todo ese gran traballo dentro da provincia de Ourense. En Ourense, na Coruña, en Lugo e Pontevedra coñecen ese estilo que o próximo 18 de febreiro vai seguir sendo o estilo que máis se parece aos galegos e galegas. O estilo Rueda. O estilo Rueda é o estilo que mellor representa aos galegos e galegas. Traballar con humildade. Humilde. Capacidade de traballo. E boa xestión. É sinónimo de traballo. Apegado á mocidade. Cercanía. Cercanía. E cercanía casente. Darlle frescura a Galicia. Rigor. Responsabilidade. Constancia. Persistente. Prudencia. É sensato. Sentidiño. Acercarse a la juventud y escucharnos. Ganas. Superación. E ilusión. Liderazgo. Sabio. Confianza. E sinceridade. Honesto. Auténtico. Es lo que necesitan a Coruña, Lugo, Ourense e Pontevedra. Lealdade. Amabilidade. O estilo Rueda é da xente. E de San Cibrao das Viñas imos agora ata a estrada para escoitar a outro alcalde do Partido Popular, é José López Campos. É pola súa estatura o alcalde máis grande de Galicia, pero tamén é un gran alcalde polos resultados da súa xestión respaldada nas urnas. Ten a palabra dende a provincia de Pontevedra, José López Campos. Bueno, moi bo día a todos e a todas. Eu, en primeiro lugar, quero agradecervos a vosa presencia aquí o día despois de Reyes e agradecerlle tamén aos Reyes Magos que introduciran o presidente no fabuloso mundo dos calcetíns atrevidos. Despois os podedes ver, é unha primeira fase, non é fácil, presidente, hasta chegar a levar algo un pouco máis atrevido que eso, pero douche a noraboa e doulle a noraboa aos Reis Magos que seguramente algo terían que ver na introducción do presidente da moda que eu che recomendo. É un vicio, presidente? Cada vez vai a máis. Bueno, de verdade que é unha honra para min estar en este acto tan especial e tan simbólico nun día tan especial para Alfonso e para Galicia, para o noso partido. Para min, Alfonso, estás ligado, vinculado estreitamente á miña traxectoria política, non só na política, sino tamén na miña traxectoria persoal. Votamos a vista 20 anos atrás, no ano 2003, eu entrei como concelleiro no goberno local da Estrada e Alfonso xa desempeñaba un papel importante, máis ben técnico, pero importante, nun goberno moi exixente como era o goberno do noso querido Manuel Fraga. Unha etapa non sencilla, unha etapa, decimos, ano 2003, na que o nivel de exixencia era especialmente alto. 3 anos despois, alá no ano 2006,
nos tocou facer unha primeira transformación, pasar unha primeira etapa que non era nada sencilla. Nos enfrentamos ao reto de sustituir o que todos creíamos que era insustituible, o Manuel Fraga, unha figura con unha importancia vital non só en Galicia, senón en toda España. E aí o noso gran referente político, ese gran Manuel Fraga, encontrou na figura de outro líder con mayúsculas como foi Alberto Núñez Feijóo a persoa que foi quen de sustituílo e de quen de facer máis grande todavía o traballo na Xunta de Galicia e no Partido Popular de Galicia. Fai este mes de xaneiro, fai 18 anos que fixemos aquel proceso e aquela transición que foi, eu creo que unha transición exemplar, modélica, basada fundamentalmente na unidade do partido. Creo que esta é unha palabra fundamental que nos ven seguindo nos últimos anos e que despois tamén farei referencia a ela. Aquel reto non era nada fácil, non era nada sencillo. Había que facer unha transición e todos os ollos estaban postos en que facía o Partido Popular. E Alfonso, aí estaba, na sala de máquinas, coordinando, organizando, traballando, dirixindo, para que todo ese proceso que non era de sencillo, como antes decíamos, fose realidade. E conseguimos, 3 anos despois, nada máis que 3 anos despois, volver a ganar unha maioría absoluta e volver outra vez a poñer a recuperar o goberno de Galicia para o Partido Popular de Galicia e para os galegos. Eso foi un éxito conseguido con moito traballo, con moito esforzo e con moita intelixencia. Das motivacións que eu tiven para dar o paso no ano 2007, coller as rendas do Partido Popular na estrada, un reto non sencillo, viñamos de perder unhas eleccións municipais no ano 7 e había que intentar recuperar o goberno no ano 2011. Alfonso estaba aí para motivar, para pedir que demos ese paso frente e eu, desde logo, así o fixen e conseguimos ese gran obxectivo no ano 2011 que era volver a recuperar outra vez a maioría absoluta na estrada. Naquel momento recoñezo e me vexo reflexado moito na figura do presidente Rueda, nos seus valores, na súa forma de ollar Galicia, cos seus ollos galegos, e sempre, desde logo, eso marcou unha relación persoal para min moi estreita. E entramos despois na etapa 2009, e vos falarei agora e vos explicarei por que fago esta historia tan importante. Unha etapa chea de estabilidade política, con ese binomio perfectamente definido Rueda-Feijóo, con ese traballo íntegro e ese esforzo, ese modelo Rueda, de esforzo, de dedicación, de implicación, de compromiso, para conseguir que Galicia volvese a recuperar outra vez a senda do crecemento. E vos digo unha cousa que realmente nos define como galegos e como membros deste partido. Cando a Galicia lle vai ben, o Partido Popular de Galicia lle vai ben, porque somos Galicia, somos o partido que máis se parece a Galicia e somos o partido que defende sempre os intereses de todos os galegos e todas as galegas. E aquí é onde Alfonso empeza a ter un perfil moito máis político, empeza a demostrar de forma sobrada a súa valida, adquire, como decía antes, ese perfil tan político necesario para sobrevivir e facelo con éxito. Eu definiría a Alfonso como intelixente, estratega, con vocación, fundamentalmente unha persoa con unha gran vocación de servicio público, cunha grande capacidade de sacrificio persoal, con talante, con talento, con cercanía, con empatía, tamén, hai que dicilo, con algo de xenio, a que non lle cago algunha bronca de Alfonso Rueda en algún momento da súa vida, con razón, seguramente. Pero todos esos valores fan que Alfonso teña unha palabra que eu creo que é importantísima, o liderazgo natural. Non é un liderazgo impostado, non é un liderazgo buscado, algo que con naturaleza nos permiteu, ademais, facer tamén outra transición modélica no Partido Popular e en Galicia. E, ollo, non era unha cuestión fácil. Falábamos da transición de Fraga, falamos da transición do gran presidente Feijóo. Non era unha tarea sencilla, non era unha tarea doada. Unha vez máis, Alfonso supo demostrar a súa capacidade política, a súa capacidade persoal, a súa capacidade de xestión e de traballo para, ao tempo, forxar o seu modelo, ese modelo Rueda que viamos agora, con un modelo de liderazgo e marcar un camiño propio.
un estilo propio. E agora temos un novo reto, 42 días, comentábamos agora que faltan para as eleccións, e un novo reto que, desde logo, é un camiño difícil, non é un camiño fácil, pero a solución, as solucións aos retos que nos enfrentamos nestes próximos días veñen trazados perfectamente pola recente. Atoparemos as respostas, atoparemos as solucións. Analizando ese pasado que acabamos de analizar, os desafíos seremos capaces de afrontalos neste futuro máis. Despois de Fraga e de Feijóo, subemos facer unha transición modélica cara a un liderazgo natural na figura indiscutible de Alfonso Rueda. Segunda cuestión importante. Os nosos éxitos sempre veñen determinados pola unidade do partido e pola intelixencia nos procesos de transformación como que estamos vivindo en estes momentos. Esa unidade, o partido dá a afouteza necesaria para conseguir os obxectivos que nos marcamos. De todos os galegos e as galegas, un proxecto sólido, acreditado pola excelente xestión realizada e polo seu goberno na Xunta de Galicia nestes últimos 15 anos. Traballo. Non só temos un autobús, presidente. Temos unha flota de autobuses esperando por ti. 313 autobuses. 313. 61 deles o ten o presidente lugués en Pontevedra, cos motores prendidos para empezar a traballar e para chegar a cada un dos concellos, dos 300 concellos de Galicia. Humildade. Decía Fraga, o gran Fraga, as eleccións se poden perder de dúas maneiras, pensando que están ganadas ou pensando que están perdidas. Ningunha das dúas, presidente. A nosa fortaleza é o traballo e aí estaremos traballando de forma dura, de forma clara, de forma contundente estes próximos días para conseguir o noso obxectivo. E aquí, en humildade, introduzco tamén un concepto que o amigo Crespo, que está aquí, o decimos moito na zona do Deza, Pepe, na zona do Deza e na zona de Montes, de Tabirós Terra de Montes, o tema das enquisas, hoxe sale algunha enquisa por aí, e ali temos unha frase moi boa que nos podemos aplicar, que din que cando a limosna é moita, hasta o santo desconfía. Polo tanto, traballemos, non nos fiemos das enquisas e fagamos o que sabemos facer, que é traballar arreo para conseguir os nosos obxectivos. E por último, e xa remato, e non menos importante, Galicia, presidente. Galicia ten que ser a nosa inspiración, ten que ser o noso obxectivo último. Todas as nosas accións, todas as nosas decisións teñen que estar encamiñadas a conseguir unha Galicia mellor para os galegos e as galegas de hoxe e para as galegas e os galegos do futuro. Faltan 42 días, todos estamos aquí, os que aquí estamos e os que están fora, milleiros de galegos e galegas, que queremos que sigas presidente. Contigo estamos seguros. Que este partido o sigas facendo con autonomía, sen complexos e cunha folla de ruta clara. Estou plenamente convencido, totalmente convencido, presidente, que cumprimos e cumpriremos unha vez máis cos nosos obxectivos. Non me cabe ningunha dúbida. E faremos aquelo que os galegos e as galegas esperan de nós, que academos unha maioría absoluta que nos permita gobernar con estabilidade, que nos permita facelo con rigor e que nos permita facer con moito sentidiño. Conseguimos que Alfonso siga sendo o presidente que Galicia necesita. Con Alfonso, contigo, Alfonso Galicia Rueda. Comece unha nova etapa da nosa longa ruta colectiva. E, polo tanto, despois de moitos logros, e por que non decirlo, de algún fracaso tamén, despois de desencontros e tamén de reconciliacións, despois de galegos que marcharon e de moitos máis que volveron, e co recordo dos que nos deixaron o vieiro e a ilusión dos que aínda están por sumarse, ao carón da nosa xente, eu serei e me comprometo un camiñante máis.
Una vez realizado o escrutinio, queda proclamado presidente do Partido Popular de Galicia, don Alfonso Rueda Valenzuela. Hoxe empeza un novo e conto con todos vós para que me deades forza e para que teñamos éxito. Presidente da Saímos a gañar en todas partes e non renunciamos absolutamente a nada. A comunidade autónoma que máis prazas oferta en toda España. Este é o camiño que temos que seguir facendo, coa educación infantil gratuita ao 100%, tamén un recurso importante de conciliación. Alfonso Rueda Valenzuela. Teñe que vir aquí a decir que solo vale ganar por maioría absoluta e, polo tanto, hai que ter máximo compromiso e máximo traballo, sin resignarse, pero sabendo que hai. Unha Galicia saludable, que socialicen entre eles, que o pasen ben, que teñan unha ilusión e que medren con moita máis saúde. A nosa terra, a nosa industria ten agora mesmo moito presente, pero vai ter moitísimo futuro. A calidade ten que estar todo aquilo que teña unha produción excelente, sexa do sector que sexa. Este é un sitio onde merecemos que nos sigan coñecendo por ser esa Galicia tranquila e esa Galicia fiable. Hai que seguir intentando que as cousas cambien. Si somos o partido que máis se parece a Galicia, Galicia evoluciona. A mellor Galicia para vivir, para traballar, para convivir, para investir con seguridade. É bo que se saiba que se inviste tamén en sanidade. A sanidade ten moitísimos frentes, moitísimos marxes de millora, pero estes tamén son moi importantes. Unha Galicia na que todos temos que caber, unha Galicia na que todo o mundo ten que caber. Recibimos como se merece ao presidente do Partido Popular de Galicia, Alfonso Rueda. Este partido sabe facer as cousas moi ben. O Partido Popular de Galicia sabe gañar eleccións. Eu vos necesito a todos, vos necesito moitísimo. Cada un dos que estades aquí, estades por un compromiso. Eu agradezo moitísimo. Gañamos as eleccións municipais e intentaremos seguir sendo esa illa de estabilidade. Quedan unhas semanas para dalo todo. Imos pisar o acelerador facendo o que sabemos facer, que falar coa xente, estar na rúa, intentar acertar e ser humildes como este partido. E para traballar por unha Galicia que non para, non só é importante contar cun equipo excepcional como acabamos de ver, senón un líder que dirixa, que modere de a xogo. Por iso,
no noso partido conta co mellor capitán, con todos vos, o presidente do Partido Popular de Galicia e candidato a presidenta da Xunta de Galicia nas eleccións do vindeiro 18 de febreiro, Alfonso Rueda, porque sí, Galicia rueda! Bueno, último día de vestuario, entre comillas. Xa adianto. Voume emocionar. Para cando digan se emocionou, sí, Xavi se deu. Primeiro, un saludo aos que están fora, hai xente fora. Un saludo aos que están arriba. Eu non sabía que se podía estar arriba aquí, en San Francisco. Moitísimas gracias por estar todos aquí. Hoxe é un día de agradecemento. Eu teño que estar moi agradecido. En primeiro lugar, aos 4 que falaron, en nome de todos vos. Podía falar moitísima xente, había que escoller. E, polo tanto, gracias a Borja, Borja sacou o doble de votos, o doble de concejales que quen está gobernando. E está na oposición, como estamos os do Partido Popular, gañando e coa cabeza moi alta. Por lo tanto, moitísimas gracias, Borja, por estar aquí apoyándonos a todos. ¿No? Gracias a Nicole, quen di que a xente nova non é o Partido Popular. Nicole está defendendo o pabellón na universidade, donde non é sinxelo, coa cabeza moi alta, valiente, representando a tanta xente nova que está orgullosa de ser como é. Por lo tanto, gracias, Nicole, por estar defendéndonos e demostrando que hai. E gracias tamén a Marta, que representa a tantas alcaldesas nas 4 provincias, magníficas alcaldesas que están porque o fan ben, pero ademais demostran que no Partido Popular hai mulleres que fan as cousas excelentemente. Por lo tanto, gracias, Marta, por facer as cousas tan ben. E gracias, por suposto, ao alcalde máis grande de Galicia. Eu, efectivamente, o escollín porque sabía que iba a salir mostrando os calcetíns. Ten moito máis méritos, pero este é un mérito moi importante. Eleva moitísimo tempo nun concello que parece que todo é sinxelo, que el e o seu equipo fan as cousas sinxelas. Representa a tanta xente na provincia de Pontevedra e en Galicia que podía estar noutros sitios e está no seu concello mellorando as cousas e sendo a admiración polas cousas que fai. Por lo tanto, moitísimas gracias. Gracias por falar de mí con tanta generosidade e con tanta exageración. En este momento é o que me convén. Esa loita que foi plantexada entre Lugo e Ourense me convén tamén. Por lo tanto, vou na fomentar de aquí ao 18 de febreiro. Que o sepades. Que o sepades. Agora mesmo Lugo é a provincia máis votada de España. Eu quero que sexan as dúas máis votadas de España e quero que Pontevedra... Agora se van a ir Ángeles, en canto acabe todo isto, Ángeles e Alfonso, para seguir o pé do cañón, por moitos que algúns e algunhas se empeñen en decir o contrario. Gracias por aguantarme, gracias por soportarme. O que vos queda daqui o 18 de febreiro, porque me irei poñendo cada vez máis nervioso, lóxicamente. Gracias a todos os equipos na Consellería, no partido. Estes vídeos
que se podían encargar a grandes gurús, a grandes pensadores, fanse na casa, porque na casa é onde mellor nos coñecemos. E, polo tanto, a toda esa xente que está traballando. Gracias, por suposto, a miña familia, que me aguanta, que me ampara, que me protexe, que me conforta, que me sufre, que me quere, en definitiva. Gracias a Marta, a miña muller, por tantas razóns. Gracias a miña nai, que perdona todo o que eu fago. Gracias a César por facela tan feliz. Gracias aos meus irmáns, os que están e os que non están. Moi especiais a dúas actrices improvisadas, que moi o seu pesar, con esta idade, se expoñen, simplemente por axudar o seu pai. Bueno, e pasada a fase máis difícil, ora vamos co sinxelo. O sinxelo é agradecerlle a tanta xente que me está dando ánimos, a tanta xente que me escribiu estas navidades, dándome consellos, intentando correxir cousas que cree que non están, que podían salir mellor. Eu agradezo moitísimo. Xente do partido, xente que non é do partido, xente que é de outros partidos, xente anónima, xente que está en moitos sectores, liderando, non liderando, que me escribiu cando máis o necesitaba, para decirme que adiante, que moitísimo ánimo. E eu agradezo moitísimo todo iso, a 40 días das eleccións. Gracias, en definitiva, a todos os que estades aquí. Un 7 de xaneiro, último día das vacacións. Seguro que todo o mundo tiña millores plans, non o sei, pero este é un planazo. O teño que decir. Porque estando todos aquí con isto abarrotado, con moita máis xente que podía estar, moita xente que me chamou dicíndome non pode estar hoxe, pero vou estar igual, estamos mandando unha mensaxe. Sodes a miña xente. Sodes a xente do Partido Popular de Galicia. E toda esta aquí, hoxe, precisamente este día, cando todo empeza, cando empeza o sprint final, quere decir que está a ganar, claro que sí. Eu teño escrito aquí pon, hai máis de 3 décadas que me afilei a este partido. Eu creo que non tanto. Pero hai moito tempo. E en tanto tempo ves moitas cousas. Aquí reímos, aquí hai moita xente que coñecen hai moitos anos. Reímos, nos abrazamos, celebramos grandes victorias. E tamén é certo que hubo momentos en que tuvimos que abrazarnos para chorar, para confortarnos, para consolarnos en derrotas, a veces moi injustas. Pero todo eso pasou. E cando van tantos anos, ao final te quedas co cariño de moita xente. Ollo, que é o que máis necesito agora mesmo. O día, efectivamente, está anunciado a miña proclamación, sexa eso que sexa. E hai moita xente, cargos do partido, alcaldes, concelleiros, diputados, parlamentarios, presidentes, que apostaron por mí. Ás veces, cando a aposta era máis ou menos segura, entre comillas, porque nunca hai ninguna aposta segura, e ás veces cando era un salto no vacío, como que dimos hai algo máis de ano e medio. Toda esa xente apostou por mí, e eu lle agradezo moitísimo. Pero se lle teño que estar agradecido a alguén, se necesito a alguén máis que nunca agora, é a todos eses afiliados de base. A todos eses...
militantes anónimos, que non pedides nada, que o dades todo, que solo esperades que non vos fallemos, que estemos á altura, que nos esforcemos igual que vos esforzades vos. Toda esa xente que dá forza, ese exército imparable, o que todos temen, porque saben como traballamos. Eu quero pensar que sigo sendo ese afiliado de base, ese afiliado que se encontra nesta situación. Eu non tiña esta ambición. Nun momento dado, se me dixo, entendín que tiña que dar este paso. E agora quero facelo ben. Quero estar á altura de todos vos, sin olvidar de onde veño, sin olvidar o que necesito. Por lo tanto, a toda esa xente que me arroupou ao longo deste camiño, a toda esa xente que por amizade, por simpatía, por convencemento ou por disciplina, a toda esa xente ora lle pido toda a axuda do mundo. E sei que o vou ter. Moitísimas gracias. Moitísimas gracias. E sei, levamos moitas campañas electorais ás costas, moitas, pero ninguna é como esta. Todas as campañas son especiais, xa sei que decimos esa, pero esta é moi especial, por moitísimas razóns, para mí especialmente. Por tanto, vou pedir o que creo que teño que pedir. Vou pedir a implicación de todo o mundo, cero confianza, cero conformismo, aquí non hai nada gañado. E vou pedir que saiades con todo orgullo e coa cabeza ben alta. E vou non pedir, en primeiro lugar, por suposto, este acto é para eso, como candidato á presidencia da Xunta de Galicia. E vou non pedir como Alfonso Rueda, militante de base. E vou non pedir como unha persona que cree que a política, a boa política que se fai no Partido Popular, sirve para mellorar as cousas. Sobre todo, por eso o pido. E vou ser moi exixente, teño que selo. Estou seguro de que todo o mundo me vai pedir que vos exixa moitísimo, o máximo, e que o que hai que facer. E para exixir hai que estar á altura, o teño claro tamén. Llevo primeiro, e todo o mundo que me vai acompañar en primeira, en segunda, en terceira liña, as que fagan falta, temos que intentar estar á altura do apoio que eu quero pedir. A altura deste partido, o primeiro partido de Galicia, que ninguén o esqueza, cabeza moi alta, sempre, sempre. Iso lles fastidia moito a algúns e a algunhas. Iso non o entenden, non o poden combatir, non saben por qué seguimos sendo o partido que máis se parece a Galicia. E non van a entender nunca, por lo tanto, teñámoslo sempre como un valor que non podemos esquecer. E ser o primeiro partido de Galicia estar á altura das necesidades e dos desafíos, pois eso, de Galicia, da nosa terra, para iso é a política, para iso son os partidos que se toman a política en serio e non están no varillo continuo. E, por suposto, a altura do que debe ser un presidente da Xunta de Galicia. E teño magníficos presidentes. Eu quero recordar aquí os que foron antes que min. Quero recordar a un señor dos pés á cabeza, como botamos de menos a Xerardo Fernández Albor, que nos fixo orgullosos. O pioneiro, o que empezou co galleguismo. E quero, por suposto, reivindicar con todo o orgullo, cada vez que intentan recordalo con malos recordos, hai que facer todo o contrario. Esa potencia, ese ciclón, ese facernos sentirnos orgullosos do que son as institucións de Galicia, ese entender que o Partido Popular de Galicia é un partido amplio que engloba a todo o mundo, eso o fixo como ninguén e para sempre Manuel Fraga, do que estaremos moi orgullosos. Claro que sí. E, por suposto, quero recordar, por moitísimas razóns, hoxe non pode estar aquí, pero quero recordar a quen confiou en mí, sin coñecerme de nada, a quen fixo un salto vacío sin rede, a quen compartiu comigo e me ensinou e sufrimos, e nos alegramos e nos reímos durante 14 anos. Vai estar moi presente estes días. Suma, como outros que están na Moncloa, restan. E, polo tanto, eu quero pedir un aplauso para o futuro presidente de España, Alberto Núñez Feijóo. Claro que sí, claro que sí.
E entramos en campaña formalmente en apenas unhas semanas, e estamos en precampaña, sin ninguna dúbida, unha precampaña curta. Pero eu creo que sexa unha precampaña, unha campaña digna, con todas as letras e con letras mayúsculas. Eu me comprometo a facer unha campaña digna, que é o que a xente espera. Me comprometo a non facer descualificacións, nin a tensionar, nin a crispar, nin a levantar muros, nin a falar mal de Galicia, dos seus servizos públicos, dos servidores públicos, simplemente porque algúns, ou algunhas, sobre todo, creen que iso lles dá votos. Eu vou a centrarme en Galicia e a falar de Galicia nesta campaña, que é o que hai que facer. É o que a xente pide e é o que a xente merece nestes tempos. E, por suposto, que quero gañar, pero quero gañar cun balance, cun diálogo. Quero gañar porque a xente confía en min, confía en nós. Non quero gañar simplemente porque outros perdan, que, por suposto, teñen que perder para que nos gañemos. O que podemos perder é o respeto. Ese respeto que non nos teñen tantas veces. Ese respeto que se creen que non vale nada e en Galicia vale moito. Eu non veño aquí a aproveitar este acto para decir simplemente que temos que gañar porque os outros son un desastre, que son bastante desastre. Eu quero gañar por decir que nós o facemos millor que ninguén e os outros non hai nin que falar deles. Claro que sí, claro que sí. E como me coñecedes cada día mellor, eu quero dicir que non quero gañar de calquera xeito, nin de broma, non me vale, e que así ao final non se pode ganar. Eu quero ser presidente de Galicia, quero seguir sendo presidente de Galicia, porque a xente cree na miña palabra, e para que se crea na palabra dun ten que demostrar con feitos que esa palabra vale de algo, e é o que quero facer. E quero ser presidente porque a xente me otorgue o apoio que nos ten que otorgar, o apoio mayoritario, o apoio para confiar, o apoio da maioría absoluta. Non quero nin compoñendas, nin despachos, nin disimular para logo unirse. Eso queda para os outros. Nós queremos gañar coa confianza mayoritaria. E se non, non nos vale. Non nos vale. Eu, amigas e amigos, en definitivo, quero gañar debéndome os galegos e os galegas. Nada máis e nada menos. Por eles e para eles. Lles pedimos a confianza, queremos maioría absoluta e con esa maioría absoluta imos gobernar para que Galicia siga funcionando. Eso é o que queremos. Eso é o que pido. Apenas 40 días das eleccións. Yo non creo en la política del todo vale. No creo que cualquier cosa sea lícita con tal de ganar, sinceramente. No creo que decir una mentira sea igual que contar verdades. Y no creo que para conseguir ciertos fines valga cualquier medio, sea el que sea. No creo en todo eso. No creo que nadie de los que está aquí estéis en desacuerdo con que no todo justifica una victoria. No creo que los intereses personales, estar en el poder simplemente por estar, mantener a una persona donde está, eso justifique cualquier cosa. Los intereses generales son mucho más importantes. Los intereses de Galicia son sagrados. Y yo eso lo voy a tener clarísimo. 18 de febrero sabemos a quién nos enfrentamos. Sabemos que tenemos un señor en la Moncloa que tiene esto como un trofeo. Sabemos que va a hacer muchas promesas. Sabemos que los que están aquí, incluidos los partidos nacionalistas, están pendientes de lo que diga. Unos para venderlo, otros para decir que le forzaron a decir eso. Esto es lo que hay. Nos enfrentamos a todo eso. Esto hay que saberlo también. Y nos enfrentamos a los que nos decían, y hay que recordarlo mucho, que nunca aprobarían una ley de amnistía. Y resulta que la van a aprobar incluso antes que la ley de presupuestos, con la falta que nos hace una ley de presupuestos en España. Y sabemos que nos enfrentamos a los que vinieron aquí a decir, toda una ministra de Hacienda, que nunca habría una condonación de deuda para el independentismo catalán. Y a los 2 días la hubo. Y sabemos lo que nos cuentan.
Y por ahora lo que nos cuentan y sabemos es que cada gallego va a tener que pagar 400 euros para perdonar la deuda a Cataluña, que es la comunidad autónoma más endeudada de España, y Galicia es la que menos deuda tiene. Por lo tanto, eso no lo vamos a tolerar. Tampoco, en ningún caso, en ningún caso. Sabemos que nos enfrentamos a los que siempre hablan y luego no hacen nada. Sabemos que nos enfrentamos a los de la ley del sí es sí. Solo sí es sí, decían. Y luego vimos todo lo que pasó. Sabemos que nos enfrentamos a los que prometieron hace muy poco tiempo 5 juzgados de violencia de género. Estaba en el pacto. Y ahora se crearon los juzgados y hay 0 juzgados creados. Siempre utilizando temas tan serios con absoluta demagogia y tan poca eficacia. Nos enfrentamos a eso también. Sabemos que nos íbamos a enfrentar nada más y nada menos que a los que prometieron fabulosas rebajas en la autopista. Iban a venir ya. Ha venido ya la segunda subida más alta del siglo XXI en la autopista, mientras la Xunta congela sus peajes. Nos enfrentamos a eso también. Nos enfrentamos a los que nos dijeron que los fondos Next Generation iban a ser un maná, iba a cambiar la economía de Galicia y, por lo tanto, también la de España. Y lo que sabemos es que si llevamos 2 años, va para 3, con proyectos que van a mover miles de puestos de trabajo, van a transformar la economía en la que están implicadas la Xunta de Galicia, por supuesto, también muchos concellos, muchos empresarios que arriesgan su dinero y que llevan esperando tanto tiempo a convocatorias que nunca se producen. Nos enfrentamos a eso también. Y que prometen en otros sitios y aquí nunca toca nada. Nos enfrentamos a eso también. Nos enfrentamos a muchas promesas. ¿Cuántas promesas estamos viendo? No son magia, son tus impuestos, dicen. Pues acaban de llegar con los Reyes Magos en un tren. Se bajaron y besaron a la locomotora. Eso es todo lo que tenemos respecto a los trenes en Galicia. No sabemos ni cuándo van a llegar, ni en qué plazos, ni en qué condiciones. Todas esas promesas, toda esa indecencia institucional de venir aquí a hablar de todo lo que es competencia de la Xunta de Galicia sin avisar nunca a la Xunta de Galicia, os aviso que se va a producir con enorme intensidad a partir de mañana, supongo. Todas esas reclamaciones que llevamos años haciendo, todo eso a lo que Galicia tiene derecho, simplemente eso, no queremos ser más que nadie, pero tampoco menos, todo eso se va a convertir otra vez en promesas. ¡Oh, qué casualidad en estos últimos 40 días! Todas esas promesas que al final se van a esa cesta de la basura que es el cambio de opinión al que tan acostumbrados estamos desde Moncloa, que se van a la cesta de la basura de esas hipotecas, esas sí que son reales y se pagan, que tienen en otros sitios, mientras los de aquí, los de siempre, los que apoyan al Gobierno, sus cómplices nacionalistas, siguen aplaudiendo con las orejas y con lo que haga falta. Todo eso nos van a prometer. Todo eso nos van a decir. Pero mirad, yo en esta campaña lo tengo claro. Defiendo la política de la confianza. Y para inspirar confianza hay que ser confiable. En ellos no podemos confiar con todo lo que han hecho, con todo lo que han prometido y con todo lo que han incumplido. Amigos, eu quero traballar para que Galicia non sexa simplemente un trofeo que colocar na vitrina da Moncloa. Para que Galicia non sexa un lugar o que vir media hora en Falcon, por suposto, inventándose un acto oficial, o que, por suposto, non invitan a Xunta de Galicia, para despois chegar aquí, estar 20 minutos, soltar o de sempre e irse. E pensar que con eso se gana o rival. Galicia é un territorio alonsado que non é máis que iso. E se iso sae grave, co aplauso e coa complicidade do Partido Socialista máis ineficaz e máis irrelevante que hai en España, é moito máis cando o nacionalismo apoia todo eso sin ningún problema. Está calado, sabe exactamente igual que nós o que está pasando, pero está calado. Intenta vender o invendible. Intenta decir que conseguiron cousas, lles tomaron o pelo hai 4 anos e lle volven a tomar agora. Eu vos digo unha cousa, non quero que estas eleccións, e para iso me presento tamén, sexan unha xustificación de que España pode ser
pode seguir sendo unha España desigual, que é o que quere Pedro Sánchez. E non estou disposto a convertir Galicia nunha sucursal máis do independentismo e encima unha sucursal de serie B. Nin de broma. Para eso me presento tamén. Galicia ten a súa personalidade. Eu quero gañar para que Galicia siga sendo Galicia. Unha Galicia leal, unha Galicia traballadora, unha Galicia con identidade propia e a moita honra, pero non dependente de ninguén. Eu propoño unha Galicia que tenda pontes, xa está ben de levantar muros, pero como nos falan todo día de levantar muros? Pero se aquí somos de pontes, de levarnos ben. Todo o contrario. Eu propoño unha Galicia que se relacione con toda España, formamos parte de España, pero en condicións de igualdad. Non somos máis que ninguén, pero non imos tolerar en ningún caso que ninguén pretenda que sexamos menos, nin os que o pretenden, nin os que son cómplices, nin miran para outro lado. Eu propoño unha Galicia do entendemento. Aquí a xente se entende, pero se os galegos somos xente que se entende entre nós, de que veñan esas crispacións que nos queren importar dende fora e que algúns compran sin ninguna dúbida. Propoño unha Galicia na que todos teñamos sitio. Aquí cabe todo o mundo. Os que son da costa, os que son do interior, os que teñen máis idade, os máis novos, aquí cabemos todos. Pero si é unha marca de identidade de Galicia. Propoño unha Galicia que se queira a si mesmo, hai que estar moi orgullosos do que somos, moi orgullosos. Unha Galicia coas portas abertas, se está ben desta xente enfadada, que todo lle parece mal, que non quere que veña xente de fora, que non quere investimentos, que bota todo de fora, que os retornados que suman, que estamos orgullosos deles. Galicia unha Galicia aberta, positiva, que todos queremos. Xa está ben. Ese nacionalismo enfurruñado, o que todo lle parece mal. Non somos positivos. Queremos falar. Non queremos eses barullos que hai de fora. Todo o contrario, o sentidiño é levarse ben. O sentidiño é que nos besan desde fora como queremos que nos besan. Esa Galicia amable, esa Galicia a que todo o mundo lle gusta vir. E propoño unha Galicia, isto é moi importante, que non teña envexa de ninguén. Non temos que ser o que non somos, nin falta que nos fai. Cando algunhas din por aí que lles gustaría ser como son noutros sitios, que pouco entenden a Galicia, que pouco entenden o partido que máis se parece a Galicia. Propoño unha Galicia de confianza, na que se poda confiar. A confianza é a base de todo, pero a confianza hai que gañala. E propoño unha Galicia, en definitiva, que non sexa patrimonio nin do nacionalismo, nin desas esquerdas que se van a xuntar se teñen oportunidades sin ningún problema. Galicia non é ningún trofeo. Galicia é dos galegos de hoxe e a nosa misión do Partido Popular é que sexa tamén a Galicia dos galegos libres do mañán. Do mañán, de ningún nacionalismo, por suposto. Eu me presento ás eleccións e pido apoio de todos vós para que sigamos sendo o que somos. Para que sigamos sendo a comunidade autónoma na que menos medrou a débeda pública, por moito que falseen, por moito que terxiversen, por moito que mintan, na que menos medrou a débeda pública nestes últimos 14 años. Quero seguir sendo a comunidade autónoma na que a educación infantil é gratuíta. Pedro Sánchez prometeu unha investidura, se olvidou os 15 días, aquí non nos olvidamos e por terceiro ano consecutivo Galicia ten a educación infantil gratuíta, única comunidade autónoma en España. Que costa esforzos, que costa empeño dos magníficos profesionais da sanidade pública que temos en Galicia, pero que é un orgullo que temos que seguir mantendo. E quero seguir sendo a primeira comunidade autónoma que aproba os seus orzamentos. Eso tan aburrido que sirve simplemente para que hoxe, 7 de xaneiro, mañán 8, todo funcione con normalidade, todo funcione con estabilidade e non perdamos o tempo en cousas nas que non se deben perder. Quero seguir facendo eso en Galicia. Quero seguir sendo a comunidade autónoma que máis gastou en infraestructuras en relación ao seu número de habitantes. Quero seguir sendo a comunidade autónoma, como os decía antes, que consela as súas peaxes. É unha cuestión de vontade política, de pensar na xente, a diferencia das autopistas do Goberno Central, que son as que máis se disparan en toda España. E quero ser a comunidade autónoma que vai empezar a pagar xa ese bono de que a nosa xente moza poida seguir facendo deporte, para que as familias, os pais e as nais,
aforren un pouco e poidan seguir fomentando algo tan bonito como que os seus fillos e fillas fagan deporte. E ese bono coidado, pioneiro en España, para que os dependentes que están no seu domicilio poidan seguir con esa seguridade e con esa confortabilidade de saber que alguén os vai coidar e que a Xunta de Galicia se ocupa delo. E quero algo tan sincero e que hai moita xente do mar como ordenar o noso litoral. É indignante que a igualdade de condicións a non nos poñan un recurso e o Partido Nacionalista Vasco lle poñan alfombra rosa. E iso hai que decilo tamén, sin ningún tipo de cortapisas. E quero que sigamos sendo a comunidade autónoma que lle dá estabilidade aos seus investigadores, para que traballen aquí, para que fagan que Galicia progrese aquí, para que non se teñan que marchar. E quero seguir sendo a comunidade autónoma que acolle cos brazos abertos os retornados, aqueles emigrantes, os seus fillos, os seus netos, os seus bisnetos, que saliron hai moito tempo, que nos deron todo e que agora necesitamos para que Galicia siga medrando. Hai que recibilos cos brazos abertos, claro que sí. E quero seguir sendo a Galicia das oportunidades, tamén as enerxías renovables. Temos unha oportunidade enorme que os de sempre se ocupan de torpedear, de facer plataformas, de facer todo o posible para que aquí non veña nada. Esa Galicia negativa, enfurruñada, que lle gusta o nacionalismo, dicindo que eles despois virán e arreglarán todo. E hai cousas que, se non son agora, non se arreglarán. Por lo tanto, eu quero aproveitar esas oportunidades, sin demagosias, coidando que temos como os primeiros interesados en preservar o noso medio ambiente somos nós. Pero hai que seguir medrando, hai que seguir creando postos de traballo, hai que traer aquí o que, se non ven aquí, aproveitarán outros. Tamén quero facer iso. E quero que sigamos sendo a Comunidade Autónoma de España coas universidades máis baratas e coa FP máis potenciada. Estamos moi orgullosos deso e temos que seguir. Aí tamén está o futuro e, polo tanto, ímolo seguir facendo. E quero tamén, por suposto, que sigamos sendo o final de todos os camiños, ese turismo que bate récords en Galicia, esa recuperación impensable. Hai 3 anos está dando en Galicia, porque somos amables, porque somos riquiños e porque a xente nos ve como unha comunidade aberta, por moito que algúns se empeñen en que sexamos todo o contrario. E quero tamén seguir duplicando, como imos facer en poucos anos, o parque público de vivendas, mentras o Goberno Central fai anuncios, nos ofrece edificacións que ou non existen ou están en ruínas, nós temos que seguir sendo eficaces, porque a vivenda é un problema que temos que solucionar. E iso se soluciona con xestión, con sentidiño, coa estabilidade que dá ter un orzamento aprobado e con moi pouca demagoxia e con moi poucos anuncios que non levan a ninguna parte. E quero seguir, por suposto, cumprindo os obxectivos do cambio climático. Estou especialmente orgulloso de que sexamos a comunidade autónoma que máis adiantada está nese sentido. Iso é futuro para os galegos que teñen que vir despois de nós. E quero que esa aposta por renovar o medio rural, polo remuda xeracional, esa defensa da nosa frota pesqueira que ás veces temos que facer en solitario, esa incompresión coa que nos vemos cada vez que reclamamos que se baixe algo tan fundamental como o IBE do peixe e da carne. Goberno central de brazos cruzados sin entendernos tampouco en iso. Eu quero que en Galicia sigamos reclamando eso. E quero tamén que, a pesar das demagoxias, digamos ben alto e ben claro, que temos unha das mellores sanidades públicas de España, senón a mellor. E quero que sigamos sendo a comunidade autónoma que mellor paga os seus provedores. Pagar as facturas é moi importante. Apoiar os autónomos, se somos a que máis axudas dá, tamén é moi importante. Seguir protexendo as mulleres vítimas de violencia machista e os seus fillos con axudas que non existen en ningún outro sitio de España, eso tamén é fundamental. Quero, en definitiva, que esa Galicia da que a esquerda renega, da que a esquerda sempre fala mal, da que a esquerda nunca recoñece nada, siga sendo a Galicia que nos defendemos, con sentidiño, con tranquilidade, pero con moitísima firmeza. Disto vai, amigas e amigos, esta campaña electoral. Aquí non hai nada gañado, absolutamente nada. Aquí se pode perder todo. Aquí do outro lado tamén xogan. E o peor enemigo que podemos ter
o maior enemigo é o conformismo, o pensar que está todo feito, o pensar que tampouco o esforzo supremo que hai que facer neste sprint final tampouco ten que ser para tanto, non nos equivoquemos, ten que ser para tanto e moitísimo máis. E moitísimo máis. E é o que vos pido, o que teño que pediros, o que veño a pedir aquí, e este acto é para iso, e para que a partir deste acto moita xente saiba que é o que hai que facer e o que nos hogamos. Eu creo que temos, sinceramente, unha trayectoria. Creo que temos magníficos equipos, moito millores, sin despreciar a ninguén, do que pode ter calquera. Isto é un dato objetivo, nin siquiera un dato político. Temos trayectoria, temos ideas, temos ganas de seguir, que é moi importante. E, polo tanto, eu o que vos pido, todos que estades aquí, e a xente que non está, é que vos convirtades no que sabedes facer millor cando chega unha campaña electoral. Que é xente simplemente orgullosa do proxecto, orgullosa do que defendemos e consciente do que nos estamos xogando. Que ninguén baixe os brazos, e a partir de toque estar en todas partes, que é estar na rúa, estar na vida normal, pero coa cabeza ben alta, e sendo xente activa, e xente coñecedora e convencida do que ten que contar. Frente a cada mentira, cada falabarato, cantos falabaratos estamos vendo e cantos imos ver daqui ao 18 de febreiro, responsabilidade, e datos, e coñecemento, e frente a confrontación sistemática, frente aos insultos, frente ás descualificacións, frente á demagoxia, á manipulación, que xa estamos vendo e o que nos queda por ver, frente ás promesas absurdas de feitos incumpridos en 5 anos, responsabilidade e non calarse en absoluto. Na rúa, no lugar de traballo, cos familiares, nos bares, nos sitios onde esteades normalmente, si que consiste neso, simplemente, somos un grupo imparable. Somos un grupo convencido do que temos que sentirnos moi orgullosos. Pero se este grupo non está activo, non está convencido de que se non facemos eso, temos serias posibilidades de que Galicia pegue un cambio, de que nos arrepentiremos moitísimo tempo, se non estamos convencidos deso, todo vai ser moitísimo máis difícil. Por tanto, eu veño a facer aquí este chamamento. E veño a facelo absolutamente convencido. E veño a facelo con toda a humildade. Xogámonos moito o 18 de febreiro, moitísimo. Está dicindo a esquerda, que se a esquerda vota, como votou outras veces. Bueno, eles tamén se xogan moito, Se xogan o seu modelo. Se xogan as súas componendas. O xa falaremos a partir do 19, que máis dá? O importante é que non goberne o PP. E, polo tanto, van facer todo o posible. Eu non o pido por min, que tamén, porque afronto esta responsabilidade. Estou ao frente de moitísima máis xente. O pido por Galicia, sinceramente por Galicia. Eles pensan, e é lóxico, e é lexítimo, que poden ter posibilidades. O que non saben é que nós somos millores e somos moitos máis. Teñen que saber. E imos demostrarlle que somos máis galegos, xente normal, nin máis nin menos. Non nos queremos especiais, nos queremos comprometidos. Creemos no que defendemos. Temos sentidiño e queremos que siga habendo sentidiño en Galicia. Creemos na verdade, moi importante. Creemos nas certezas. Creemos que a confianza hai que gañala, hai que merecela para poder seguir pedíndoa. Creemos na estabilidade, se ríen moito da illa de estabilidade, pero é que é verdade, a estabilidade é boa política, é solucionar problemas dende onde se poden solucionar, que é desde as administracións, desde as institucións, non dende o barullo, non dende a demagoxia, non dende as redes sociais. Por lo tanto, eu creo que somos cada vez máis galegos os que queremos que gañe Galicia. E eu a iso vos convoco. Sei a responsabilidade que asumo. Sei o que teño por diante. Sei que me toca ir a fronte de todos vós, pero sei que tamén teño moitísima xente detrás. E, sinceramente, creo que é posible. Pero tamén, insisto, creo que nada está gañado. Nada vale se nos conformamos. Eu vou a ir e vos pido que vayamos todos con humildade, como vos decía antes, sin tensionar, sin insultar, sin descalificar, contando a verdade,
poñendo a confianza e a palabra e a facer as cousas enriba de todo. Eso sí, con moito orgullo, e con moita decisión, e con moitísima firmeza. Iso tamén é moi importante. Creo que temos razóns de sobra para ir coa cabeza moi alta. Creo que temos razóns de sobra para confiar en nós mesmos. E creo que temos razón de sobra para aquí, hoxe, 7 de xaneiro, ata 18 de febreiro, decir Galicia non para, o país non para, confío en vos, gracias pola confianza, eu vou diante e todos detrás. Moitísimas gracias, de verdade. Gracias.